Primeiro, cando somos pequenos, aquí nas casas, no Grove, oblígannos a facer uns collares cando vimos do colexio, despois de facer os deberes. Na miña casa concretamente obligábanme a facer un determinado número ben de pulseras, ben de tiras engarzadas, do que fora. Despois xa cando son un pouco máis maior, aí cando teño 14 anos, xa vou a entrar no instituto, entonces no verano teño que ir a traballar e xa vou a vender os collares. O feito de ir no verano a vender o traballo que se facía durante o inverno na casa, a min sirveume para autofinanciarme os meus estudios e a miña carreira. Foi unha gran axuda. Pois na miña casa viveuse sempre isto, o traballo de cunchas. Tiñamos outros traballos, que íbamos a recoller marisco, éramos marisqueiras, pero despois, cando chegábamos do marisqueo, sempre se facía algún collar de conchas. Era un diñeiro extra que entraba na casa. Pero despois xa se foi collendo máis como oficio. Antes non era un oficio. Por exemplo, eu xa vivín desto. Os anéis partimos dunha fornitura base que o aro sempre se adapta ao dedo. E a segunda peza da fornitura é unha regadeira, é dicir, é unha peneira redonda que vai toda chea de puntiños. Entonces, nós sobre eses puntos vamos engarzando as cunchas, de tal forma que acaban sendo cosidas, é prácticamente como un bordado. Vaise cosendo. Unha vez que está completa esa regadeira, totalmente bordada, acóplase á parte do anel e engánchase con unhas pestañas que van postas a presión. E aí xa está o anel terminado. Hai outros collares que se poden facer en diferentes pezas, en diferentes tiras, e se van trenzando unha vez que están realizadas. E iso, unha vez que está composta a peza, o único que queda é poñerlle o cierre. O cierre pode ser directamente sobre a cuncha engarzada, ou pode ser previamente poñéndolle a cuncha uns lazos ou uns cordóns de coiro ou de algodón e despois o cierre. Nosa materia prima fundamental que utilizamos é un recurso natural, que é a cuncha. Cando vamos á playa, solemos ir varias mulleres. Unhas adícanse a estar no arenal e ir escollendo as cunchas do propio arenal que xa están secas, e outras pois collen o que nós chamamos cochallo, que ven sendo cuncha mezclada con area. Entonces, eso cóllese así a puñados, a granel, vaise metendo nunha peneira, vaise lavando no propio mar e vaise peneirando, vaise cribando exactamente, non? Inicialmente facíanse as pezas que había de costumbre, que eran uns collares moito máis sinxelos, sempre cos mesmos colores. Pero progresivamente, máis concretamente gracias a miña nai, que é bastante imaxinativa, íbanse complicando as pezas, con uns colores máis de actualidade, gracias ao que se absorbía pola televisión, polas revistas, polo que o mismo público che iba contando. Pouco a pouco fun entrando en esa dinámica de irse superando ano tras ano no que se estaba elaborando. Entonces, ao ver que o público tiña unha gran aceptación e que xa non era o típico turista que viña a adquirir un souvenir, senón que xa había un público que viña un ano e outro ano e viña a xa polos teus collares. Pois así foi como decidimos un pouco especializarnos e xa sacar o noso produto por líneas
cada ano ter unha cousa diferente, unha liña diferente, ou ben un artículo diferente, ou xa agora mesmo nos estamos introducindo xa no mundo dos complementos. A xente sorpréndese un montón, incluso a xente do pueblo ignora o que nós estamos facendo. Agora empeza a vir a visitarnos o taller e a xente sorpréndese un montón, porque non creían de que coas cunchas se pudera facer o que se está facendo. Na nosa bisutería temos anéis, colares, pendientes, colgantes, diademas e pulseras e broches. Normalmente procuramos sempre que se poidan elaborar os xogos completos. O sea, as pezas véndense independientemente, pódese comprar un collar sin necesidade de comprar nada máis. Pero tamén temos a opción de quen quere comprar o collar a xogo cos pendientes ou co anel ou coa pulsera que poida facer o xogo completo. Hai uns collares que vai a cuncha cosida sobre un tejido. Ese tejido elaborámoslo nós, ben a través de ganchillo ou ben facendo un ovillo e coas mans nese propio ovillo vaise texendo. Unha vez que temos a peza que queremos, bordamos as cunchas sobre ela e ese texido vai feito con fío de arame. O fío de arame é un fío moi fino metálico que a súa vez vai envolto con un fío de plata ou ouro. E hasta hai pouco sempre utilizábamos a cuncha autóctona, a das nosas costas. Que sucede? Se nos queríamos adaptar ás modas e queríamos introducir novas cores, aquí non as hai esas tonalidades que pretendemos. Iso obligounos a acudir a fora, a países onde teñen aguas máis cálidas e polo tanto teñen outras tonalidades, que aquí é imposible. E iso fai que teñamos unha gama amplísima de colores, de modelos, e nós esas mismas cunchas tratámolas e cosémolas de igual forma, teñen exactamente o mismo tratamento que as daqui. As sandalias que facemos partimos de un modelo que nós mesmas diseñamos. Precisábamos que fora a suela de coiro, o empeine e o talón de piel e por encima que tuvese tela de arpilleiro para nós poder coser as cunchas sobre ese material, porque de outra maneira non se poderían coser. Sempre as facemos con cunchas naturais, non van teñidas e cosidas, é a particularidade que ten. Despois, as puntadas que damos sobre a sandalia non se notan, o pé non as nota e pasa o dedo polo interior e tampouco se notan, quedan entre a piel e a tela de arpilleiro. A mellor satisfacción que teño hoxe en día é que a miña filla siga o que eu traballei e que ela o siga agora. Esa é a satisfacción máis grande que se me dou neste momento. O seguir a tradición da miña familia pareceme estupendo porque non quero que este traballo se perda, este oficio se perda. E ao mesmo tempo tampouco quero que se quede paralizado no tempo, senón quero que se renove e que se abra o mercado. E gustaríame nun futuro que houbera xente nova que quixese aprender a profesión, que fora a máis, que non quedara en min.